Ola, alumnado de primeiro de bacharelato. Imos facer unha nube de puntos mirando a ver se existe correlación entre a porcentaxe de habitantes que hai nas comunidades autónomas do Estado español e a porcentaxe de habitantes maiores de 70 anos e o gasto sanitario. É de esperar que naquelas comunidades que teñen máis porcentaxe de habitantes maiores de 70 anos o seu gasto sanitario sexa maior, pero non sei se exactamente é así ou non. Entón, imos velo. Para iso, os datos que necesitamos son unha listaxe das comunidades autónomas coa porcentaxe de habitantes que teñen maiores de 70 anos e unha listaxe tamén desas comunidades autónomas é o gasto sanitario desas comunidades. E miramos a ver se hai unha correlación. Para iso, nun buscador que xa teño aquí aberto, pois escribirei, necesito, por exemplo, primeiro, vou coller os datos de a porcentaxe de habitantes maiores de 70 anos. Para iso vou a pedir poboación, vou a poñer en castelán, población, comunidades autónomas, e por grupos de idade, grupos, vale. Fixadevos, o primeiro que me aparece xa é a web do INE. Isto é o que me interesa a min. O INE son os datos oficiais, polo tanto, premo aí aprobación por comunidades autónomas e grupos de idade. Aquí neste menú selecciono bueno, deixo así, e aquí necesito o total idades, porque teño que dividir entre o total para saber a porcentaxe, e aquí vou a coller, premendo, por favor, o botón control, vale? Selecciono estas idades, maiores de 70, de tal maneira que quede seleccionado todos estes, ten que aparecer así marcado en azul, e tamén totalidades, quero que me aparezca o total e despois os maiores de 70, para sumar e facer a división e saber así a porcentaxe de maiores de 70 que hai en cada comunidade autónoma. Aquí escollemos total, aquí collemos ambos sexos, e aquí, pois, por exemplo, vámoslo facer co ano 2022, de acordo? E ademais voulle pedir que me ordene os datos, que coloque, bueno, isto de españoles estranjeros non lle pedín que diferencie, coloco de primeiro, quero que me coloque as comunidades autónomas en vertical e as idades en horizontal para poder traballar mellor cos datos. Entón, coloco así, digolle consultar selección e sálenme xa os datos que eu quero. Entón, automáticamente doulle este botonciño e digolle que o quero en Excel. Vale. Entón, vou abrir en Excel. Bueno, penso que para que vos poidades abrilo vai ser mellor traballar con LibreOffice Calc, porque é un programa gratuito. Entón, o que vou a facer é coller estes documentos que eu teño aquí abertos en Excel e copialo e pegalo para traballar en LibreOffice Calc, para que vos poidades tamén traballar con ele. Entón, olvídome do Excel e abro o LibreOffice Calc. Vamos a ver, folla do Calc. Vou colocar así para que o vexades ben. A ver, así e así. Vale, moi ben. Entón eu simplemente pego aí, pego texto sin formato e aparéceme os datos que eu acabo de xerar. Entón, como que me interesa é saber a porcentaxe de persoas que teñen máis de 70 anos, o que vou a facer é sumar as columnas estas de 70 hasta 100 e máis anos, escribo aquí, igual a suma, e entre paréntese, pois selecciono esas columnas coas idades, vale, de acordo. Vale, así xa teño cantas persoas hai en cada comunidade, vou poñer aquí suma. Xa sei cantas persoas hai en cada comunidade con estas idades, vale, maiores de 70. E agora o que vou a decir aquí é porcentaxe. Porcentaxe. Vou a dividir o número, escribo aquí, igual número de persoas que teñen máis de 70 dividido entre, sería mayúsculas 7, que sale unha barra, dividido entre total, vale? Doulle a enter e sáleme a porcentaxe de persoas que hai maiores de 70. Despois, bueno, sabedes como teño que facer? Teño que situarme ata que aparece esa cruz na esquina inferior dereita da cela, aparece unha cruceciña, premo na cruceciña e o que fago é pinchar e arrastrar, e así arrastro a fórmula
aos diferentes celas. E en cada cela, a fórmula é dividir o que ten ao lado entre o total. En cada cela, non ves, pomos aquí o que é dividir o que ten ao lado entre o total. Ben, entón, aquí si teño as porcentaxes, pero claro, teño as en tanto por 1. Se as quixese en tanto por 100, non teño máis que seleccionar todo iso, darlle o botón dereito e decirlle que quero un formato celas, decirlle que é unha porcentaxe. Prememos en porcentaxe, aceptar, e xa están en tanto por 100. Así que xa teño os datos que eu quero. De cada comunidade autónoma, teño a porcentaxe de persoas maiores de 70 anos. Así sei que a comunidade autónoma máis envellecida é o Principado de Asturias, vedes? Tamén Castela e León, e tamén Galicia, vale? E a menos envellecida, pois parece que é Melilla. Ben, perfecto. Pois xa está, teño todo preparado, teño os meus primeiros datos, que son que porcentaxe de persoas maiores hai por comunidade. E agora vamos a buscar o gasto que fai en sanidade cada comunidade autónoma. Para iso, volvemos a abrir o noso navegador e agora escribimos nun buscador calquera, pois buscamos gasto en sanidade, vamos a poñer en castelán, por comunidade autónoma. Por comunidade autónoma. Bueno, vamos a ver. Entón, pois, vamos, necesito un cadriño que sea chulo. A ver, datos macro, eu creo que aquí pode sair ben. Ben, gústame. Aquí teño, para cada comunidade autónoma, teño canto gasta, pero claro, tamén depende dos números de habitantes, entón aquí está o gasto por habitante. Este é o que me interesa, o gasto por habitante. Bueno, vou a coller estes datos, sitúome no A, antes do A de Andalucía, pincho e arrastro, selecciono todo, dígolle copiar, ven con botón dereito copiar ou vel control C copiar, e sitúome na miña folla de LibreOffice Calc e dígolle pegar. Voume situar aquí na de Andalucía, vale? Sitúome aquí ao lado e dígolle pegar. Botón dereito, bueno, vou dicir pegado especial, texto sin formato. Vale, acepto o que me propón e aí teño os datos que quero. Realmente os datos que quero son estes, que son os euros que se gastan por habitante en cada comunidade autónoma. Andalucía gasta 1.440, etc. Vale, ben. Non sei se estas comunidades autónomas que me saen son as mesmas que estas. Bueno, polo de pronto observo que aquí faltan Ceuta e Melilla. Bueno, pois non vou a ter en conta Ceuta e Melilla porque non teño datos nunha das variables e, polo tanto, vou pasar de Ceuta e Melilla. Seleccionos e borros, doulle a suprimir, o botón suprimir, vale? Despois, estes datos non me interesan, vou a ocultar estas celdas, a única que me interesa é a porcentaxe, vale? Vou nas a ocultar porque como son celdas, agochar, vale? Agochar columnas, vale? Entón, teño total, teño cada comunidade autónoma, os datos que a porcentaxe de persoas maiores de 70 anos, porcentaxe de maiores de 70, maiores 70, vale, porcentaxe maiores de 70, e agora, polas mesmas comunidades autónomas, vou a anotar aquí gasto sanitario por habitante, porque é o que quero calcular. Vale, entón, o gasto sanitario por habitante que teño aquí... teño que asegurarme que están ben ordenadas as comunidades. Vamos a ver, Andalucía, Aragón, Asturias... hai aquí non están ben os datos. Vale, ben, entón o que vou facer é ir copiando os datos dun lado e colocándoos ben no outro. Vamos a ver. Porcentaxe maiores de 70, vale? E agora aquí vou colocar os datos de euros por gasto sanitario por habitante. Vale, moi ben. Entón teño que ir colocando aquí, vamos a ver, Andalucía, Aragón e Asturias están igual, Andalucía, Aragón e Asturias, copiar, pegar. Hai que facer isto con cuidado, por favor,
Pois xa o fixen mal. O total vai me dar igual. Vale. Andalucía, Aragón e Asturias están igual. Vale. Agora, a seguinte que me ven é Illas Baleares. Illas Baleares aquí. Está por orden alfabético, pero do I, e ali está por orden alfabético do B. Non vedes? Ese é o problema. Illas Baleares. Vale. Canarias. Está aquí. Cantabria, Castilla y León, Castilla-La Mancha, Cantabria, Castilla-León e Castilla-La Mancha, Cataluña, Comunitat Valenciana, está aquí de última, mirade, Extremadura, Galicia, Madrid, Murcia, no, Extremadura, Galicia, Madrid, ¿dónde está Madrid? Aquí, Comunidad de Madrid. Madrid, Murcia. ¿Dónde está Murcia? Región de Murcia. Bueno. Navarra. País Vasco e La Rioja. País Vasco e La Rioja. Vale, moi ben. Entón, xa teño os datos que me interesan, que son as comunidades autónomas, a porcentaxe de maiores de 70 anos e o gasto sanitario por habitante. Este é o momento de abrir un navegador o GeoGebra. Entón, busco no navegador, abro unha nova pestana e escribo GeoGebra. Se busco GeoGebra, propónme entrar no GeoGebra clásico e abro o GeoGebra clásico. Estou online, isto non é un programa que teña descargado, de acordo? Ben, entón, abro o GeoGebra clásico, este é o aspecto que ten, e agora, pois, quero decirlle que eu quero usar unha folla de cálculo. Entón, premo aquí en folla de cálculo. Perfecto. En folla de cálculo vou a colocar na primeira columna as comunidades autónomas, na segunda a porcentaxe de gasto, perdón, a porcentaxe de persoas maiores de 70 anos e na terceira columna o gasto sanitario por habitante, de acordo? Para ver se hai unha correlación. Eu penso que vai haber, Vamos a ver. Abro entón a miña folla de cálculo. Primeiro vou copiar isto así. Dígolle copiar ou control C, sitúome no GeoGebra e dígolle aí pegar ou control V. Bueno, apareceume aquí algo que non me interesa, en diferentes columnas, pero isto vou non borrar. Vale, moi ben. Agora, bueno, vou ampliar isto un poquinho máis para que se lea, vale? Moi ben. Agora vou a copiar a segunda columna, porcentaxe de maiores de 70 anos, moi ben. Pasa que casi eu creo que moléstame ese símbolo de porcentaxe. Entón, casi vou a pedirlle que estes números mos deixe como numeriños para que os saiba ler ben o GeoGebra. A parte GeoGebra require un punto separando a unidade da parte decimal. Por lo tanto, vou a darlle formato e vamos a escoller non porcentaxe, vamos a escoller como formato número. Como número, penso que se en vez de galego yo poño en inglés, xa me vai a poñer como punto en vez de como sí, xa me vai a poñer o punto separando as unidades dos decimais, perfecto. Entón escollo, bueno, outro idioma para que me coloque ben, pero se o quero en porcentaxe, pois multiplico por 100, vale, creo unha nova columna aquí, inserir columna, vale, isto copio igual, copiar, pegar,
pero esta poño a anterior multiplicada por 100. Entón xa teño aí a porcentaxe, os números como un punto, como os quería a GeoGebra, e as porcentaxes que son máis facilmente exportables. Entón a columna N vou a ocultar tamén para que me está molestando aquí, a agochar, vale? Ben, xa está. Xa teño os datos tal e como me gustan a min para colocar no GeoGebra. Copiar, vou a la, pegar, vale, porcentaxes, aí están. Porcentaxe maior de 70, moi ben. E agora vamos a coller o gasto sanitario por habitante en cada comunidade autónoma, copiar, pegar. Vale, moi ben, perfecto. Vou representar esta nube de puntos. Para iso, na columna D, escribo igual, abro paréntese, simplemente fago iso, fago un clic sobre o primeiro dos números, que sería a primeira coordenada, coma, e un clic sobre o segundo dos números. Pecho paréntese e doulle a enter. Entón aí represéntame o número, o punto. Agora o que fago é facer un clic sobre a cela, colocarme na esquina inferior dereita ata que aparece un cadriño negro e unha aspa no cursor e arrastrar. Desa maneira vai a facer os puntos collendo como a primeira coordenada a porcentaxe e como a segunda coordenada o gasto sanitario. Moi ben. Estes puntos salen aquí. Por que non nos estamos vendo? Porque aquí a escala, se vedes, no X chega ao 10 e no Y chega ao 6. E eu quero representar puntos que no X cheguen ao 15 e no Y cheguen, sean da forma 1000 e pico. Ben, entón, como fago? Pois sitúome neste lado, premolle aquí para poder mover a vista gráfica facilmente, vale? E o que fago é, fixadevos, para cambiar a escala no X, colócome sobre o XX e arrastro para que chegue ata 16. Bueno, eso pode estar ben, pero agora no XY teño que premer e arrastrar para reducir a escala ata que chegue a miles, de acordo? Ainda estou en centos, vale? Ata chegar a miles. Aí chegan os puntos. Védelos aí? Aí están. Vou a mover isto un poquinho así tamén. E desta maneira teño a nube de puntos. E vedes que ten unha certa... Si premo e arrastro, pois así mellor colocadiña a nube de puntos. Vedes que a nube de puntos ten un certo carácter crecente, ou seja, que canto máis xente hai maior de 70 anos, máis gasto sanitario hai. Védelo. Vamos a escribir o centro de gravidade. O centro de gravidade escribimos aí debaixo das porcentaxes maiores de 70 anos, poñemos igual, media, abro paréntese, e selecciono todos os puntos e dou a enter. Non sei que pasou. Volvo a facelo. Igual, media, abro paréntese, selecciono todos os puntos e dou a enter. Ahora apareceu. A veces dá problemas o GeoGebra, porque como estamos traballando con el online, vale, esta media, si premo e arrastro, estírame e calculame a media de todos os que ten arriba, de acordo? Coa fórmula correspondente. E agora, si arrastro, collo o cadradiño este negro e arrastro, estírame o punto. Vale, este punto é o centro de gravidade. Por lo tanto, sitúome sobre el, doulle o botón dereito, configuración, e collo unha cor vermella para diferencialo, e incluso, se queredes, en estilo, poño un pouquiño máis gordo, porque é o centro de gravidade, non é un punto da miña nube de puntos, de acordo? Doulle esa aspa e pecho. Vale, aí teño a miña nube de puntos co centro de gravidade. Ben, agora vou calcular a correlación linear, o R. Para iso necesito a covarianza, sigma de xy, e necesito a desviación típica de x e a desviación típica de y. Mirade unha cousa, eu teño isto en galego,
Eso sábese aquí. E as fórmulas van cambiar segundo o idioma. Por lo tanto, vos, se o queredes facer como a min, tedes que poñelo en galego. Para iso, nesta línea, nesas 3 rayas que é o menú, en configuración, en lingua, tedes que escoller Galicia en galego, de acordo? Si tedes outra lingua, as fórmulas son outras. Para escribir a media é outra, e para escribir as desviacións típicas son outras. Ben, pois imos calcular entón as variables. Entón, covarianza. Covarianza. Pois mirade, a covarianza escríbese exactamente a fórmula, a función da covarianza en galego é covarianza. Así que escribimos igual, co C mayúsculo, covarianza, abro paréntese e selecciono estes puntos todos. Ollo de non seleccionar o punto, o centro de gravidade, o que está en vermello non o selecciono, de acordo? Dou a Enter e saime a covarianza, o sigma xi, de acordo? Ahora vamos a escribir o sigma x, que sería dt x, de desviación típica de x, e escríbese igual dt x, abro paréntese, selecciono todos os puntos, ollo de non seleccionar o centro de gravidade, por favor, e sáleme a desviación típica de x, dt y igual, selecciono todos os puntos, olvidéme de abrir a paréntese, vale, dt y, abro paréntese, selecciono todos os puntos, e xa teño aí o desviación típica de y, e polo tanto ahora podo calcular R, que sería o coeficiente de correlación lineal, e que se vos acordades, e eu podo escribir aquí directamente a fórmula. Non teño máis que decirlle que nesta celda doulle un igual e digo quero que aparezca o que está nesta, de acordo? Dividido entre, mayúscula 7, vale? Unha barrita, dividido entre, abro paréntese e multiplico sigma x, o que aparezca aí, por o asterisco, vale? O que aparezca aquí. Pecho paréntese e doulle a Enter. Non sei, non vexo ben a fórmula, vale, non me pechou paréntese. Pecho paréntese e doulle a Enter. Vale, e xa me di R. R064. É bo R064? Bueno, non é especialmente bo, como ben sabedes. De feito, o coeficiente de determinación lineal, que sería R cadrado, vou poñer R e o cadrado, bueno, co acento circunflexo, poñedes o acento circunflexo é un 2, sería a maneira de escribir o cadrado, vale? E da mesma maneira tamén se escribe na fórmula, dades ya igual, premedes no que está arriba, e despois facedes o mesmo, dades o acento circunflexo e a un 2, vale? E dades ya Enter, e vos sale a porcentaxe de explicación lineal que ten a porcentaxe de persoas maiores de 70 anos frente ao gasto sanitario. E, bueno, é unha explicación lineal solo nun 41%, de acordo? Que, bueno, é unha certa explicación lineal. Vedes que esta nube ten máis ou menos crecente. Ben, vamos a escribir a reta de regresión de x sobre y e de y sobre x. Para eso, pues escribiríamos, vamos a escribir aquí, reta de regresión de y sobre x. Entón, en galego, ollo, só no xeoxebra en galego, só chamase axuste con x lineal, vale? Entón, escribiríamos igual, premendo aquí, a veces dá problemas isto, igual axuste con L mayúscula, A mayúscula e L mayúscula, axuste lineal, abro paréntese e selecciono todos os puntos. Tamén podería escribir directamente do D2, dous puntiños ao D18, de acordo? O enderezo. Doulle a Enter e sáleme a recta que axusta o I sobre X. Védela? Unha recta que eu, si premo sobre ela, podo, dándolle o botón dereito, e dándolle a configuración, pois poñela dunha cor, en clase estou poñendo azul, vos podedes poñela da cor que vos pete, de acordo? Aí está. A recta que fai un axuste lineal de y sobre x é unha das dúas retas de regresión. Agora vou a escribir a outra, sería RR de x sobre y e
para esta sería, a fórmula en galego, e ollo só en galego, sería igual a axuste con A mayúscula lineal e despois un xe, axuste lineal xe. Abro paréntese e selecciono os datos todos e píntame a outra reta que eu vou a poñer configuración, cor, pois vou a poñer vermella, de acordo? E tamén un pouco máis grosa, vale. Pois aí están as dúas retas, a de xe sobre I e a de I sobre xe. Isto é o que quero que fagades e que me entreguedes. Tedesme que entregar o ficheiro GeoGebra, de acordo? E para iso, claro, como me entregades? Pois tedes que facer o seguinte, darlle aquí ás tres rayiñas e decir no menú ficheiro descargar como, de acordo? E como descargades? Como arquivo geoxebra.ggb, de acordo? Premedeslle aí e queda descargado no vosso ordenador e despois cargádelo na aula virtual. Bueno, quero que vexades que con esta recta pois eu podería prever se me dan dunha comunidade autónoma que porcentaxe ten de habitantes maiores de 70 anos, pois eu podería decir, usando a recta de regresión, cal sería o gasto sanitario que tería esa comunidade autónoma. Sería unha boa aproximación? Pois a verdade é que non moi boa, xa que R non ten un valor moi alto, ten un valor 0,64 só. Vale, entón, por favor, exportades, dabeslle a exportar, a descargar como? Descargábelo como GeoGebra e cargábelo na aula virtual. Veña, grazas e boas noites. Chao.